Intentan matar a vicepresidenta de Argentina. Este é o momento exacto en que un home apuntaba a Cristina Fernández de Kirchner cunha pistola a escasos centímetros da súa cara. A arma estaba cargada, pero non saiu a bala ninguna. Non saiu bala ninguna ao disparar. O suposto agresor, un home brasileiro de 35 anos, xa foi detido. Ola, boas tardes. A noticia económica do día está nos datos do paro de agosto. España destruiu case 190.000 empregos o mes pasado. É a maior perda de postos de traballo en tres anos. O paro medrou en 40.200 persoas ata volver situar o total de desempregados preto dos 3 millóns. Aquí en Galicia, o paro tamén subiu. Medrou en 2.000 persoas. O goberno cree que agosto é tradicionalmente un mal mes pro paro e asegura que a incerteza económica non afecta aínda o mercado de traballo. Estamos por debajo de los 3 millones de parados, por encima de los 20 millones de personas afiliadas a la Seguridad Social. Hombre, esta es la tendencia que tenemos que mantener en un contexto internacional muy convulso y muy complejo. La economía española se sigue manteniendo fuerte. O Partido Popular considera que o goberno debería preocuparse máis polos datos do paro. Feijóo pensa que evidencian que a crise está a frear o mercado laboral. El gobierno debería de preocuparse más por el paro y menos por manifestarse contra los trabajadores que son capaces de mantener sus empresas en pie. Co paro alza e a inflación en máis do 10%, o goberno reuniu esta mañá os expertos que analizan a suba do salario mínimo interprofesional. Os sindicatos queren incrementalo por riba 2.100 euros. A ministra de Traballo defendeu de novo as reivindicacións dos sindicatos e criticou os empresarios porque, di Yolanda Díaz, non se sentan a negociar. Las subidas que han planteado los sindicatos, créame, son muy razonables. Aprovecho esta pregunta para decirle a la patronal que se siente en la mesa y que los sindicatos y la patronal, por el bien de nuestro país, lleguen a un acuerdo. E hoxe hai varias novidades sobre o naufraxio do Villa de Pitanxo. Unha levaranos ao Vaticano a semana que ven. Noelia, contanos. Sí, os familiares das vítimas do Villa de Pitanxo Sevi pediran unha audiencia co pontífice para agradecerlle a mención especial que no momento da traxedia tivo con respecto ás vítimas e ás súas familias, pero tamén para pedirlle apoio ás súas reivindicacións. Pois ben, finalmente serán recibidos polo Papa Francisco o mércores día 7 no Vaticano e a esa xuntanza asistirán alo menos representantes de 11 desas 21 familias. Familias que valoran moi positivamente este encontro. O Papa, cando correu a desgracia, pediu e orou polos falecidos e polas súas familias, pois queríamos agradecerlo, como se así puxemos na carta. E tamén desde un punto de vista de visibilidade e de apoio a nosas peticións. Ourense vai ser este setembro a capital internacional do turismo termal. O presidente Rueda sinou esta mañá en Madrid o acordo coa Organización Mundial de Turismo para impulsar este turismo de saúde en Galicia. Rueda lembra que xunto co Camiño de Santiago, o turismo termal impulsa a ocupación durante todo o ano. Desestacionalizar tamén o turismo e poñernos na primeira división das afluencias fora dos meses centrais. Por tanto, creo que merece a pena apostar, creo que merece a pena poñer en valor non só os seus aspectos medicinais, que hai tempo que se coñecen, senón, sobre todo, o recurso turístico. E atopar un viso para o lugar está a ser complicado en moitos puntos de Galicia. Para tentar buscarlle unha solución a este problema, o Concello de Santiago vai tomar medidas. Alberto. Sí, o Concello de Santiago quere que haxa máis oferta de pisos de alugueiro, aprobará unha modificación na regulación que permita, entre outras cousas, que locais comerciais como a este que agora están baleiros podan habilitarse como a vivendas. Tamén creará modelos mixtos que lle parezan máis atractivos aos propietarios para fomentar o alugueiro tradicional. A rápida actuación do grupo de expertos que se desplazaron ao pé da ponte da autovía do Barbanza foi determinante para salvarlle a vida a estes golfiños. Eran tres que quedaran ali varados con moito perigo para a súa supervivencia. O CEMMA, o GES de Boiro e o persoal da confraría de Rianxo lograron devolvelos sans e salvos ao mar. En o tempo tenden a abrirse claros nas próximas horas, pero non remiten por completo as chuvias que de forma dispersa poden mollar algunha comarca do interior de Galicia. Descenden un pouco as temperaturas a gas na metade occidental. No litoral, o vento sopra moderado de componente norte. Venres 2 de setembro. Comezamos.